Co maior peso da imaxe, máis navegable e intuitiva, nace a nova versión da web do Concello da Pobra. Moderna, precisamente o que se trata que sexa fácil de utilizar pola veciñanza, con navegabilidade fácil, ter acceso a todos os recursos, a todos os servicios do Concello, que podan consultar o que sexa preciso e que sexa útil para a ciudadanía, aparte de eso, atractiva, non? Creo que un Concello pois, ten que ter unha páxina que sexa moi fácil de ver e de manexar para a xente da Pobra e tamén a que nos visita, porque aquí temos tamén enlaces a páxina de turismo, temos recursos que son interesantes que coñezan tamén a xente que nos visita. Esta tarde presentábase na Casa da Mocidade a nova web, que pasa do formato de revista a un deseño máis amplo e dinámico e en constante actualización. Optimízase, polo tanto, o que era a versión anterior, que seguía o formato de web ou revista, e optase agora pois, por unha versión que segue unha arquitectura de información acorde á natureza dunha administración pública. Para lograr tal fin, realizouse unha fase de diagnose, da cal se extraeron pois, carencias a paliar e tamén fortalezas a potenciar, e realizáronse, mellor dito, pois unha serie de cambios que afectan a estrutura e os contidos. Ademais da súa modernización, destaca a mellora do posicionamento da Pobra na rede, optimizando as procuras a través dos distintos buscadores web. A mellora xa dende o 2016 a hoxe nas búsquedas da Pobra do Caramiñal, mellorou moitísimo na calidade das fotografías, na calidade do SEO orgánico, que eso non é máis que facer unha búsqueda en Google e ver o que te atopas agora en Google buscando a Pobra do Caramiñal ou calquera cousa relativa a esa búsqueda. No 2015-2014 esas búsquedas tirábanos a noticias pois algo máis tráxicas, noticias da Voz de Galicia e demais, e o que estamos intentando agora é que se vexa pois a beleza do noso pobo representada en Google e que cando traten de buscarnos, pois resaltar todo o potencial que ten a Pobra.